Tecín soia a miña tea. Sembrei soia o meu naval. Soia vou por leño ao monte, soia vexo arder no lar. Nin na fonte, nin no prado, así morra Cacarrás, el non ha de vir marguer, el xa non me pousará. Que tristeza! O vento soa, canta o grilo o seu compás, fervo pote, mais meu caldo soiña tei de cear. Cala, rula, os teus arrulos ganas de morrer me dan. Cala, grilo, que si cantas, sinto negras oirás. O meu homiño perdeuse, ninguén sabe onde vai. Anduriña que pasache con el as ondas do mar. Anduriña boa, boa, ven e dime onde está. Dende a Asociación Querendo Mulleres con Endometriose escollimos este poema, Rosalía de Castro, Tecín soia a miña tea, porque nos parece que reflicte bastante ben a situación na que se encontran as mulleres víctimas de violencia de xénero. E por isto que da man da Deputación da Coruña queremos convidarvos a todos e a todas a que participedes neste desafío poético e así podamos entre todos e todas mirar de fronte a violencia de xénero.